Então, vamos começar. Deixe-me só pegar meu apontamento. Então, hoje eu tenho o imenso prazer de começar a Conferência Silkt do mês de maio, com o nosso convidado Inácio Suai Matalânia, que é professor associado de História da Ciência da Universidade de Valência e membro do Instituto Interuniversitário Lopes Pinheiro. Foi investigador de pós-doutoramento do Silkt, na Universidade Nova de Lisboa, e do Science History Institute, em Filadélfia. Seu doutorado focou no estudo de especialistas em análise química na Espanha dos séculos XIX e XX, considerando questões como viagens científicas e biográficas, livros didáticos, espaços de química e controvérsias científicas. Seus interesses de pesquisa concentram-se na história dos laboratórios aduaneiros nos Estados Unidos, Portugal e Espanha, bem como na evolução do ensino da química nos séculos XIX e XX. Entre 2015 e 2022, ele foi secretário do EUCHEMS, Working Party on the History of Chemistry, e atualmente é o diretor do programa de mestrado em História da Ciência e Comunicação Científica na Universidade de Valência. Hoje, nós temos o prazer de escutar o Inácio nos dar a sua apresentação sobre peritos nos limites, química e fiscalidade nos laboratórios das alfândegas. Inácio, uma vez mais, muito obrigada por estar aqui. Por favor, nos dê o prazer da sua apresentação. Muito obrigada. Muito obrigado, obrigado eu. Vamos comenzar. Ben, boa tarde. En primeiro lugar, gostaria agradecer a Monique e a Luís pelo convite para esta palestra, que já saben que para mí é unha grande alegría sempre voltar para o CIU, mesmo que sexa online, e eu teve a sorte de traballar no CIU por 2 anos e aprender xunto a un grande conxunto de persoas que é ya unha gran referencia na historia da ciencia, tanto en Portugal como internacional. Vou tratar algúns dos casos de estudo que comecé en Lisboa e logo trataré de mostrar un panorama máis amplo. A revista da Organización Mundial das Alfándegas indica que os laboratorios aduaneiros diferen de outros laboratorios pelo facto de que precisan analizar todos os tipos de produtos, principalmente para fins de clasificación aduaneira, con funcionarios cualificados en dúas disciplinas, análise química e regulamentación aduaneira. Além dunha sólida formación en métodos analíticos, procesos industriais de fabricación e química en xeral, o persoal debe ter un coñecimento aprofundado dos procedimentos e regulamentos aduaneiros relativos, por exemplo, a clasificación de mercadorías, aplicación de tasas e impostos especiais de consumo. Ben, a pesar dunha descripción tan positiva e neutra, a natureza deses espazos e dos seus especialistas é complexa, porque en diferentes lugares e tempos combinaban diferentes propósitos, como investigación, produción, controlo e ensino. Nese sentido, Peter Morris argumentou que eses locais eran considerados nen peixe nen carne, pois non se encaixaban nas categorías de laboratorios de ensino, industriais ou de pesquisa. Na palestra de hoxe vou estudar o desenvolvamento de especialistas en química dentro deses laboratorios e as súas principais características. Tamén gostaría mostrar as actividades principais realizadas nos laboratorios aduaneiros, súa cultura material, os desafíos enfrentados para seren simultaneamente laboratorios xerais e espacios especializados, así como as súas conexoes como a sociedade e institucións locais. Os laboratorios das alfándegas están localizados nas fronteiras. Non só serven como pontos de controle do comercio, mas tamén como espazos para negociar cuestións industriais, comerciais e económicas, além de establecer padrões, estándares e regulações científicas.
Os estudos sobre as geografías da ciencia e a cultura material da ciencia de Daley Livingstone e Marta Lourenço, por exemplo, ten mostrado a importancia xeográfica e material dos laboratorios químicos, así como o seu grande papel na produção e legitimação da ciencia. Certamente, as alfándegas desempeñan un papel fundamental na definición de fronteras administrativas, burocráticas e económicas, así como das fronteras militares, legais e diplomáticas. É por iso que os laboratorios das alfándegas funcionaban como plataforma para negociações entre diversos intereses e tiñan de ser adaptados ás distintas tradições de cada país. Por exemplo, a Organización Federal dos Estados Unidos facilitou a creación do primeiro laboratorio en Nova York, mais non en Washington. En cuanto en un país moito máis centralizado como a França, toda a rede de laboratorios aduaneiros era coordinada pelo Laboratorio Aduaneiro de París. Os laboratorios aduaneiros, establecidos en moitas cidades a partir da segunda mitade do século XX, segunda mitad del século XIX, estaban vinculados ás finanzas públicas e dedicados á análise das importações e exportações, determinación da cualidade e valor dos produtos, establecimento de estándares e facilitar o aumento da receita fiscal. Seu papel como espacios institucionais situados na intersección entre ciencia, política e economía oferece oportunidades significativas para estudar a coproducción de moitas cuestións científicas e pensar melhor as relações entre ciencia, economía e sociedade na edad contemporánea. També permite estudar o papel dos peritos aduaneros que precisan adaptar seu conocimento e prácticas ás regulamentações e requisitos establecidos pelos gobernos. Eles tamén precisaban considerar as necesidades das autoridades portuarias e dos exportadores que exixían análisis rápidas para evitar atrasos no fluxo de mercadorías. Além diso, tiñan que conducir seus test lidando con informações escasas ou até falsas nos casos en que se tentaba cometer fraude. A pesar deses desafíos, súas inspecções tiñan que ser confiáveis para evitar controversias e eses laboratorios se tornaran espazos de credibilidade, o truth spots, onde as prácticas científicas eran legitimadas. Históricamente, os laboratorios das alfándegas evoluíran xunto con os laboratorios municipais, ambos abordando preocupações sobre fraudes e adulterações, mais con papéis distintos. Os laboratorios municipais se concentraban principalmente en garantir a cualidade de alimentos e bebidas, en cuanto os laboratorios aduaneiros regulan o comercio internacional, determinan a cualidade e o valor dos produtos e fiscalizan impostos e presos. Diferentes traballos históricos, como os de Christopher Hamlin e Alessandro Stasiano, ten examinado con atención o papel dos peritos químicos na regulación de sustancias, a cualidade da agua e controle de alimentos e medicamentos. Na Edade Moderna, o papel de Antoine Laurent Lavoisier como colector de impostos na Fermé General, lidando especialmente con a sal e o tabaco, serve como un exemplo prominente do uso fiscal da química. No entanto, ocorreran mudanzas significativas na segunda mitade do século XIX debido aos avanzos no transporte e no comercio, exemplificados pela apertura do Canal de Suez e pela proliferación de navíos a vapor e comboios de ferro. O aumento do comercio global acelerado fez tamén que ese período fose coñecido como The Age of Adulteration e aumentou a preocupación de gobernos e a sociedade pela adulteración de alimentos, a higiene e a prevención das fraudes. Así como aconteceu en outros contextos como a toxicoloxía, a importancia da análise química na inspección de mercadorías aumentou. O surximento desa expertise química aduaneira exixía negociações con outros especialistas e instituciones, incluindo químicos especializados en análisis de laboratorios municipais, mas tamén agrícolas. Por exemplo, analistas públicos alemaes envolvéranse en produtos farmacéuticos, alimentos e control de saúde pública, estendendo súa expertise além da academia e da industria para abranxer a regulamentación gobernamental e o controle social.
Da mesma forma, a Society of Public Analysts, establecida no Reino Unido en 1874, era composta por analistas remunerados que ofrecían os seus servizos tanto a comerciantes cuanto a autoridades. No caso británico surgiran conflictos sobre análisis de leite, por exemplo, entre analistas públicos británicos e químicos do goberno, destacando disputas profesionais sobre a súa autoridade e a súa metodoloxía. Da mesma forma, na España, a Real Academia de Medicina foi designada na década de 1870 como autoridade para a avaliación especializada da higiene e seguranza alimentar, embora a súa expertise fose contestada por outros órganos oficiais como químicos municipais e aduaneiros. Durante o período moderno, o surximento dos estados liberais resultou nunha expansão dos impostos e en un aumento dos peritos dedicados ao controlo das recetas. Para moitas operações aduaneiras, eses funcionarios, ben treinados en test organolépticos, demostraran súa capacidade de resolver a maioría dos casos e identificar a maioría das amostras. No entanto, novas tarifas aduaneiras introducirían progresivamente inspecções máis precisas para combater fraudes como operações complexas e instrumentos sofisticados, que abriu novas oportunidades para especialistas universitarios. As autoridades aduaneiras confiaban en dúas estrategias para buscar información especializada antes do establecemento dos laboratorios aduaneiros. Unha abordaxe envolvía o envío de amostras desde as alfándegas para profesores de química de institucións académicas. Por exemplo, o Portugal, os funcionarios da alfándega regularmente enviaban amostras de mercadorías para ser analizadas na Escola Industrial de Lisboa. E outra posibilidade era solicitar información e ter en conta especialistas locais, como aconteceu en España, como os farmacéuticos que facían parte do Corpo de Inspectores de Drogas establecido en 1855. A maioría deses peritos tiñan unha oficina como un pequeno laboratorio, mas non tiñan expertise suficiente para lidar con análisis químicas complexas. Así me aconteceu tamén como os examinadores especiais de drogas, medicamentos e produtos químicos criados no ano 1848 nos Estados Unidos. Principalmente, logo foran encarregados de análisis de azúcar. No entanto, a maioría dos test do laboratorio foran requisitados a especialistas externos, como farmacéuticos locais, químicos, médicos, moito delos profesores das facultades dos Estados Unidos. O aumento de volume e da diversidade dos produtos das alfándegas levou ao aumento das actividades fraudulentas. Os peritos locais e funcionarios aduaneiros carecían das habilidades científicas e dos recursos para investigações minuciosas. Así, o establecimento de laboratorios aduaneiros xurxiu como unha solución, resultando en paupanzas significativas para a administración. Eses laboratorios non apenas simplificaran as operações, mas tamén tiveran un duplo impacto económico. Reforzaran a receita de goberno, especialmente significativa durante a década de 1880, cando os direitos aduaneiros constituían unha parte substancial dos impostos totais de moitos países. Mais, en segundo lugar, os laboratorios das alfándegas, alén da súa función inicial de regulación do comercio e prevención de fraudes, serviran tamén como institucións que resguardaban os intereses económicos e industriais dos gobernos no marco do proteccionismo. Certos académicos ten enfatizado o termo utilización estratégica da política pública para estudar como a regulación histórica constituíu unha interacción recíproca entre política e comercio. Alén diso, este conceito destaca como certas regulações foron aproveitadas por fabricantes e comerciantes para garantir unha vantaxe competitiva sobre seus concurrentes. Aquí no mapa ten mostrado algunhas das datas de creación
de laboratorios aduaneiros en diferentes países, mas sempre é difícil e riscado identificar estos lugares e especialmente as datas, porque, como saben, moitas ocasións podía publicarse no Diario do Goberno a creación del laboratorio, mas logo o non ser feito, ser criado 5, 6, 7 anos depois, non? Mas mesmo así estou a tentar facer esta imaxe máis xeral. E como estou a mostrar, a maioría delos concentrados na segunda mitade do século XIX. Dois exemplos ilustrativos de Lisboa e Valencia mostran o papel dos peritos aduaneiros na defensa do proteccionismo e na salvaguarda das industrias nacionais. En 1876, unha remesa de margarina chegou ao porto de Lisboa, levando aos funcionarios aduaneiros a buscar orientação xunto ao Instituto Industrial de Lisboa. O interese do goberno en analizar químicamente ese produto non se limitaba ás preocupações como a saúde, mas tamén a considerações sobre o seu impacto potencial no comercio e na receita pela significativa contribución aduaneira sobre óleos e gorduras. A pesar da postura oficial contraria ao prohibicionismo, a importación de margarina foi permitida, mais só con impostos de importación moito altos, que serveran para protexer aos agricultores e as industrias locais. Similarmente, unha controversia vinícola en 1932 en Valencia mostrou o envolvimento dos especialistas aduaneiros na protección dos intereses económicos nacionais. Unha remesa de vino exportado de Valencia para França foi supostamente contaminada por arsenio. E os jornais internacionais relataran supostas intoxicações de mariñeiros por envenenamento. Como resposta, os peritos aduañeiros españois desempeñaron un papel crucial na produción de contrarrelatorios, colaborando con especialistas locais e pensando en novas formas de analizar químicamente o viño. En realidade, a súa intención principal era defender a reputación dos viños españois no contexto da concurrenza e a expansão do mercado vinícola depois da Primeira Guerra Mundial. Esos exemplos mostran que os químicos aduaneiros non estaban apenas preocupados por cuestións fiscais, mas tamén se envolvían activamente en discusións regulatorias e ocasionalmente conducían pesquisas orixinais e compilaban relatorios técnicos. Alén diso, participaran de debates e regulamentações para establecer padrones comunes para a realización de análisis de diferentes produtos, contribuindo para a formación da identidade nacional e o desenvolvimento do mercado. O proceso de regulación e padronización ten sido visto non apenas como establecimento de especificações para medir e controlar procesos científicos e tecnolóxicos, mas tamén como ferramenta para moldar a identidade nacional nos séculos XIX e XX, alén de promover o desenvolvimento do mercado local e internacional. En algúns casos, o obxectivo dos químicos das alfándegas era controlar a cualidade das mercadorías, evitando controversias e atrasos na circulación dos produtos. No entanto, as normas tamén foran utilizadas para promover intereses locais cando adaptadas ás necesidades das industrias ou produtos específicos. Por exemplo, en 1895, o goberno portugués criou unha comisión científica especialmente focada ou inicialmente focada en establecer directrices experimentais uniformes para laboratorios de agricultura en todo o país. Logo se expandeu para outros peritos como químicos alfandegarios e se tornou permanente en 1901, cando foi renomeada Comisión Técnica de Métodos Químicos e Analíticos. Un ano depois, en 1896, a França criou unha comisión similar no Ministerio das Finanzas para establecer criterios padronizados para analizar viños e alcohol en xeral. En 1906 foi reorganizada como Servizo de Represao das Fraudes no Ministerio de Agricultura. No caso dos Estados Unidos, até a década de 1910, había 9 laboratorios alfandegarios operando en cidades alén de Nova York.
Esa rápida expansão da rede dificultou a consistencia das súas análisis. Esa preocupación foi destacada na conferencia inaugural dos peritos das alfándegas de 1915, durante a cual esos funcionarios defenderan a uniformidade da análise e, consecuentemente, uniformidade da avaliación de mercadorías que dependen da análise química. Igualmente, os químicos das alfándegas organizaron unha reunión en 1916 nos Estados Unidos e propuseron medidas para defender o estabelecimento de unha unidade central, o Clearing House, para coordenar os traballos científicos. Alén diso, reclamaran unha nova posición de supervisor xeral de laboratorios en Washington e a nomeación de funcionarios permanentes de laboratorio como funcionarios públicos. Finalmente, houve consenso sobre a preparación de procedimentos de amostraxe en comuns e a súa compilación en un manual. Os químicos aduaneiros enfrentaran desafíos únicos en comparación con outros especialistas como aqueles en estações agrícolas e laboratorios municipais. Os químicos da alfándega tiñan que considerar os intereses agrícolas e industriais do seu país. Tiñan tamén de considerar os mercados internacionais e as regulamentações de outros países e atender aos requisitos do país de orixe, mais tamén ao país do destino. Para evitar disputas comerciais e garantir que o produto non fose rexeitado na fronteira, era esencial establecer padrões internacionais. Unha abordaxe envolveu o estabelecimento das asociações e comisións internacionais focadas na regulación de seguranza alimentar. Por exemplo, a Comisión Internacional de Represión a Fraudes e a Sociedade da Cruz Branca, que tiñan como obxectivo establecer padrões de cualidade alimentar. Nesas conferencias, o químico da alfándega de Burdeos, Fernand Bordas, defendía unha abordaxe comercial para a seguranza alimentar, enfatizando o envolvimento dos produtores e fabricantes, e tamén dos comerciantes. Outra verdaxe concentrouse na regulamentación de produtos específicos por medio de institucións como a Organización Internacional da Viña e do Viño e o Consello Internacional do Aceite. Químicos aduaneiros do sul de Europa desempeñaran un papel xave no estabelecimento de padrões destes produtos debido á súa importancia económica. Por tanto, as regulações e padrões poden ser consideradas tanto como elementos de liberalización do comercio, mas tamén como barreiras con obxectivos proteccionistas. Consecuentemente, os químicos das alfándegas poden ser vistos como go-betweens ou intermediarios capaces de ligar diferentes dominios, tanto institucionais cuanto geográficos e contextos, abrindo ciencia, política e economía. Elas fixeran un esforzo por interagir con non especialistas e administradores. Por outro lado, en certas situacións tamén priorizaran seus intereses individuais sobre as preocupacións do goberno. O historiador Kitson Clark observou que algúns deses especialistas envolvidos en disputas asumiran o papel de estadistas disfrazados, statesmen in disguise, para investigar conflictos entre funcionarios públicos e representantes políticos. Iso foi exemplificado por Edward Scherer, o segundo director do Laboratorio Aduaneiro de Nova York. Ele enfrentou acusacións de avaliar tasas de impostos máis baixas sobre importacións de azúcar en Nova York en comparación con as importadas en outras cidades. A Administración do Tesouro determinou súa demisión do cargo de xefe de químico do Laboratorio de Nova York, en cuanto algúns xornais o acusaban de operar un laboratorio privado. Outros suxerían que a súa remoción podería ser tido motivada por súas afiliacións políticas. O caso Scherer tamén pode estar conectado a outras discusións historiográficas, incluindo a imparcialidade frecuentemente cuestionada dos cientistas, a historiografía dos mercaderes da dívida e as reflexiones sobre como a ciencia pode ser empregada para moldar a ignorancia ou outras formas de agnotoloxía.
Peritos e cientistas non sempre son transmisores imparciais de informações científicas neutras e confiáveis. Moitas veces son influenciadas por varios conflitos persoais, institucionais, económicos que poden producir incerteza, dúbidas e datos científicos imprecisos ou enganosos. Embora os conflitos económicos e casos de corrupción indicados, os laboratorios aduaneiros foran moito lucrativos para as autoridades. Non é coincidencia que moitos gobernos teñan seleccionado como directores destes laboratorios algún dos químicos máis conocidos dos seus países. En realidade, os directores preenchían dúas características. Precisaban combinar unha proficiencia científica e técnica excepcional con un estreito aliñamento con as autoridades políticas. En esencia, érales exixido que amalgamasen coñecimentos científicos con prestixio político e social. O establecimento de laboratorios de alfándega na Italia, Portugal, España, Alemaña ou Reino Unido destacou a fusao da expertise científica como a influencia política. Químicos prominentes como Stanislao Canizaro na Italia, Fernando Matoso dos Santos en Portugal, Gabriel de la Puerta Ródenas na España, Carl von Bucha na Alemanha ou Edward Thorpe no Reino Unido foran nomeados directores deses laboratorios debido á súa pericia científica, mas tamén pelas súas conexões políticas. Canizaro, conhecido como pioneiro da química moderna en Italia, sirvió como o primeiro director do laboratorio da alfándega de Roma. Seu extenso currículo incluía a presidencia de departamentos de química en varias universidades, mas tamén cargos políticos no Senado italiano. Da mesma forma, Matoso dos Santos en Portugal equilibrou seu papel como presidente da Escola Politécnica de Lisboa, con posicións políticas como conselleiro na Cámara Municipal de Lisboa, membro do Parlamento e mesmo ministro. En España, de la Puerta Ródenas, dirixou o Laboratorio Central de Alfándega, mais tiña tamén posicións académicas e políticas como membro do Senado. No segundo Reich alemão, von Bucha, profesor universitario, dirixou o Gabinete de Exámenes Técnicos do Tesouro Imperial, combinando súa expertise con funções no Ministerio da Saúde do Reino e no Consello do Goberno. No Reino Unido, finalmente, Thorpe, alén de ser o director do Laboratorio do Goberno, foi presidente da Sociedade da Industria Química e nomeado cabaleiro pela coroa. As habilidades científicas de todos eles foron complementados por conexões políticas, garantindo a confiabilidade dos seus laboratorios no tratamento de asuntos cruciais para os gobernos. As decisões tomadas neses laboratorios impactaran directamente a regulamentación do comercio e o desenvolvimento económico. Por tanto, os directores precisaban equilibrar a integridade científica con consideracións políticas, garantindo o aliñamento con os intereses do goberno en cuanto mantiñan a credibilidade dos laboratorios. Os laboratorios aduaneiros, particularmente nos Estados Unidos, enfrentaran un desafío de combinar análisis químicas xerais con outras especializadas, que isto é unha tensao exemplificada pelo Laboratorio Aduaneiro de Nova York, o primeiro do país establecido en 1878. Esperábase que os químicos aduaneiros posuísen unha ampla variedade de coñecimentos para lidar coa diversidade de amostras encontradas. Para enfrentar ese problema, unha estrategia dupla emerxeu dentro dos laboratorios aduaneiros dos Estados Unidos. Primeiro, unha especialización xeográfica ligada aos principais produtos importados en cada porto, como frutas enlatadas no Laboratorio de San Francisco ou azúcar do Caribe no Laboratorio de Georgia. En segundo lugar, houve unha especialización interna, isto é, criáronse unidades dedicadas ao test de produtos específicos como azúcar, la e corantes en algúns laboratorios como os de Boston e Nova York.
A pesar de operar sob o Departamento do Tesouro, os métodos analíticos dos diferentes laboratorios das alfándegas dos Estados Unidos carecían de padronização debido á estructura burocrática federal e á vasta extensão xeográfica da nação. A padronização dos procesos era crucial para aumentar a eficiencia e reducir disputas entre posibles resultados diferentes en diferentes laboratorios. É por iso que na reunión de directores do ano 1916 tamén concordaran estrategias padronizadas para a colecta e transmisión de amostras, a publicación de directrices e garantir a cadeia de custodia e facilitar inspecções por personal não químico. Neste e outros laboratorios, creáronse unha rede de confianza como outras unidades aduaneiras. En Portugal, o director do laboratorio aduaneiro teve un papel crucial na verificación da precisão dos instrumentos e fornecimento, calibração e aferição dos instrumentos científicos usados pelos funcionarios aduaneiros. Instruccións oficiais e relatorios foran publicados para os funcionarios aduaneiros poderan realizar as súas inspecções con máis garantías. Os químicos das alfándegas tamén contribuían para a literatura científica, publicando artigos en revistas especializadas e colaboraran con institucións oficiais e universidades, así como en revistas non científicas direccionadas a persoal aduaneiro, comerciantes e industriais. Por exemplo, a revista das alfándegas publicou traballos do laboratorio sobre inspecções de sacarina e análisis relativas a gorduras. Aquí na imaxe teño mostrado esta variedade, esta dupla característica dos laboratorios aduaneiros entre a tensao, entre a especialización e análisis xerais. No? Na parte da esquerda há algúns instrumentos hiper especializados, tan especializados que son mismo fabricados pelos para seu uso nos laboratorios aduaneiros e non outros. No? Na etiqueta do instrumento da esquerda está a indicar modelo do Ministerio das Finanzas no caso francés. E no caso do hidrómetro foi tamén feito para the Revenue of the United Kingdom. Mas, alén diso, tiñan tamén de analizar unha grande variedade de compostos moito xeral e tiñan outros instrumentos moito simples como aerómetros, en algúns casos tan simples que o seu nome é pesa leites, pesa aceite, pesa óleo, e outros instrumentos fabricados tamén por industrias locais, como este caso de un fabricante portugués. Outros laboratorios, como no caso de Valencia, establecido en 1927, tamén combinou análisis específicas con análisis especializadas. A mercadoría máis exportada foi o viño, mais os cadernos de laboratorio elaborados pelos químicos contén informações sobre diversos produtos exóticos, gordura de peixe, polpa de papel, óleo de palma, coco, etc. Os libros do laboratorio tamén mostran referencias bibliográficas e a análisis químicas publicadas en revistas moito máis conocidas. Esos datos tiñan como objetivo simplificar análisis futuras de sustancias similares, demostrando o compromiso do laboratorio en manterse actualizado. O orçamento do Laboratorio de Valencia permitiu a renovación das revistas e a adquisición de obras de referencia esenciais, especificamente dicionarios e enciclopedias que abranxían unha ampla gama de asuntos en química e mercioloxía, unha nova área que tentábase abrir camiño sobre a química comercial. Esas adquisiciones reflectían a necesidade do laboratorio por textos tanto xerais cuanto especializados e, por exemplo, o director de Valencia comprou o dicionario de Vilavecchia porque era moito útil como obra de referencia. Foi un traballo publicado por Vittorio Vilavecchia, director do Laboratorio da Alfándega de Roma, que foi traducido para varios idiomas. Os laboratorios das alfándegas poden considerarse tamén como espazos permeábeis
pois serviran como intermediarios entre ciencia política e comercio e oferecían servicios valiosos tanto para as autoridades gobernamentais cuanto para as partes interesadas do comercio. O Laboratorio de Valencia simplificou esa permeabilidade a realizar análisis privadas solicitadas per exportadores e importadores locais, verificando a cualidade das sustancias e garantindo que os produtos exportados atendesen as expectativas, prevenindo así posíveis problemas ao llegar ao seu destino final. No caso de Lisboa, o laboratorio mismo tiña unha tarefa de presos oficiais aprobados pelo goberno para análisis requisitadas por particulares. A permeabilidade é mostrada tamén pelas actividades docentes dos laboratorios. No caso de Lisboa, químicos aduañeiros como Matoso dos Santos, Carl von Borchhorst ou Guillem Wilfried Bastos eran tamén profesores en escolas industriais. No laboratorio de Alfándega colaboraban con as escolas para treinar alumnos ofrecendo cursos abertos accesíveis a diversos estudantes. Os cursos superiores para futuros funcionarios de Alfándega integraron unha variedade de tópicos comerciais e científicos con lisoes prácticas e permitiu transformar o laboratorio aduaneiro en lugar de tirocinio para estudantes. Os laboratorios de Alfándega tamén tiveran interaccións significativas con outros órganos gobernamentais, principalmente dentro das estructuras burocráticas como o Departamento do Tesoro e os Ministerios das Finanzas. Os químicos das alfándegas desempeñaron un papel consultivo e preparaban relatorios para informar sobre as propiedades das mercadorías e determinar o valor dos impostos. Embora non tiñan autoridade para condenar ou excluir mercadorías, os seus relatorios eran fundamentais para a decisión dos avaliadores. Nos casos que os importadores ou comerciantes contestaban as avaliações, os relatorios dos químicos poderían servir como evidencia en procesos legais. Os químicos aduaneiros encontrábanse posicionados entre os dominios da ciencia e do dereito. Neste sentido, os laboratorios aduaneiros tamén funcionaban como truth spots ou espazos de credibilidade utilizados polos cientistas para se legitimaren, xustificaren as súas prácticas e participaren en debates sobre afirmações e declarações científicas. A introdução continua de instrumentos científicos e de tests sensíveis provocou frecuentemente disputas. Tal como aconteceu noutros dominios, como a toxicoloxía, a autoridade, a credibilidade e a fiabilidade dos peritos aduaneiros foran discutidas nos tribunais e noutras institucións. Como recoñecían os mismos químicos, outro problema era que as pautas e reglamentos eran formulados na linguaxe do comercio e non na linguaxe da ciencia. Nunha tentativa de atenuar tais controversias, gobernos como o portugués publicaran pautas aduaneiras que incorporaban decisores xudiciais anteriores. Por outro lado, os químicos aduaneiros aproveitaran a súa participación en ensaios para mostrar públicamente os seus coñecementos. Os procesos xudiciais ofrecían unha oportunidade de mostrar a súa autoridade científica xuntamente con outros beneficios como a progresao na carreira profesional. Un exemplo ilustrativo é o de Edward Scherer ya referido, que gañou un lugar no laboratorio de New York debido ao seu valioso testimonio a favor do goberno durante un proceso sobre os direitos no azúcar en 1877. A participación dos químicos das alfándegas en procesos mostra que a súa a súa actividade se estendía para alén dos seus laboratorios e exixía que se relacionasen con diversas audiencias, incluindo peritos e non peritos. Os estudos de caso mostrados nesta palestra ten examinado a evolución e as principais actividades dos laboratorios das alfándegas, así como a complexidade da súa especialización química e da cultura material.
tiña unha enorme importancia económica, en primeiro lugar, pelo facto de as tarifas aduaneiras constituíren unha parte esencial das recetas e pelo seu papel na política industrial e cuestións xurídicas. Alén diso, o prestixio destos espacios foi acrescentado pela presencia de químicos de grande prestixio á súa frente, moitos delos como importantes conexores como poder, como no caso de Matoso dos Santos en Portugal. Moitos laboratorios de alfándegas foron utilizados para a normalización das prácticas e procedimentos químicos, como foi simplificado pela Comisión de Métodos Analíticos. Tamén pretendían abrinxir tanto inspecções xerais como inspecções moito específicas. O seu obxectivo era ser considerados os peritos exclusivos responsáveis pelo estudo, definición e organización das importações e exportações. Os casos de Valencia e Lisboa mostran o esforzo dos peritos aduaneiros na promoción dos intereses nacionais, como a protección da manteiga ou do vino. Noutros casos, os químicos aduaneiros, como Edward Scherer, foron acusados de corrupción. Este caso mostra como os intereses consideráveis en torno dos laboratorios aduaneiros e subliña a necesidade de peritos fiáveis e dignos de confianza. Por exemplo, os peritos aduaneiros reconoceren este acostado nos Estados Unidos cando prepararan en 1928 un relatorio técnico sobre sustancias aromáticas considerando a cuantidade dos dereitos envolvidos e os aspectos éticos. Moito máis recentemente, institucións como a Unión Europea organizaran en 1998 unha serie de workshops sobre ética aduaneira e outras estrategias de luita contra a corrupción e prepararan directrices agora coñecidas como Customs Blueprints. A pesar do seu servizo ao Estado e á sociedade, algúns episodios afectaran a credibilidade dos seus peritos e a confianza do seu persoal ao longo da súa historia. Máis recentemente, algúns destes laboratorios enfrentaran outras ameazas como a súa privatización. En 1993, a revista Nature estaba preocupada como a privatización en grande escala de 5 laboratorios británicos, incluindo o Laboratorio of the Government Chemist. Preocupábase non só como os empregos dos químicos e de outros funcionarios estaban en risco, mas tamén que podería por en causa a utilidade e credibilidade internacional destes laboratorios. Os laboratorios tamén desempeñaban funções máis alargadas, producendo relatorios técnicos e investigações, mas sempre enfrentaran o conflicto de ter que ser laboratorios xerais con posibilidade de analizar unha grande variedade de sustancias, mas tamén especializados para controlar adulterações e análisis complexas. Nos Estados Unidos, a estrutura federal acrescentou a necesidade de normalizar os métodos de análisis. No caso de Portugal, os esforzos de estandarización foran de dois tipos. En primer lugar, os químicos das alfándegas integráronse en comisións para a unificación dos procedimentos analíticos de diferentes laboratorios do país. Alén diso, os químicos prepararan textos xerais e especializados como instruccións e directrices para disciplinar a outros funcionarios portuarios e aduaneiros. Tamén nese caso, os seus relatorios e artigos sobre a utilización de instrumentos e a recola de amostras resultou na construción de redes de confianza e aumentou a visibilidade e os prestixios dos peritos aduaneiros. As alfándegas e os seus laboratorios facían a ponte entre a ciencia, a política e o comercio, tornándose espazos permeáveis. No caso dos químicos da alfándega de Lisboa, transformaran o seu laboratorio nun espazo de formación onde recibían alumnos das escolas industriais onde tamén traballaban. O estudo dos laboratorios aduaneiros ofrece unha excelente oportunidade para examinar a evolución da química, o establecemento da credibilidade dos peritos e a criación de redes científicas en diversos contextos xeopolíticos. O seu estudo envolve a cientistas, profesores, médicos, asistentes, técnicos, estudantes, burócratas, comerciantes e ao público en xeral.
así como una grande variedad de fontes como relatorios, registros oficiales, legislación, regulamentos, escritos académicos e cultura material. En suma, os laboratorios aduaneiros están situados nunha zona de contacto que ofrece grandes oportunidades para futuras investigações, para explorar a interacción entre as inspecções de mercadorías e a práctica química con a economía, a política e a sociedade. Moito obrigado. Ora, obrigado, Moito Inácio. obrigado. Eu agora abria a perguntas, se alguém tem alguma questão, algum comentário a fazer. Bom, eu posso começar então fazendo um comentário enquanto as pessoas organizam melhor as ideias. Antes de mais, muito obrigada, Inácio, pela sua apresentação, foi interessantíssima. O Inácio dispõe de um acervo de ilustrações, de imagens para compor o slide, que é interessantíssimo. Estava muito bonito toda a sua apresentação e muito rico do ponto de vista histórico, claro, também. Achei muito interessante quando o Inácio comentou sobre The Age of Adulteration, não é? Que começa no século XIX, e o fenômeno complexo e multifacetado que é estudar o século XIX, não é? Que ao mesmo tempo que a ciência ganha novas ferramentas, não é, para conseguir trazer resultados que também são, do ponto de vista mais eficientes, não é? Ou eficazes, por assim dizer, por conta dos instrumentos. Também inicia-se um processo de adulterar, não é? Que, pronto, ficou muito bem colocado na fala do Inácio. A sua apresentação deixa muito claro quantos poderes não é se entrelaçam, tanto o poder político, o poder público, a economia, e o quanto isso está inserido nos laboratórios de química, não é? O quanto isso não é alheio, não é? O quanto isso pode ser percebido, como é o caso dos espaços permeáveis. E o Inácio deu um enfoque agora, especial na sua conclusão, no slide final, também das fontes variadas. E é verdade, há uma diversidade de fonte incrível, não é, para estudar o caso dos laboratórios. E aí a minha pergunta era mais sobre as fontes. Quais são as fontes que o Inácio considera que são, que há mais detalhes, que há mais informação, ou se realmente isso vai depender da pergunta, claro, do investigador, não é? Qual o que se quer estudar neste momento? O que que o Inácio recomendaria como fontes cruciais para trabalhar com o caso dos laboratórios de química? Mais uma vez, muito obrigada. Muito obrigado, Monique. Me he precisado sobre a primeira cuestión que certamente quería eu acho que o problema das adulterações, no, de Age of Adulteration, mesmo no século XIX, é tamén por unha idea adicional, que é isto de que o doble, o duplo uso da química. A química pode ser usada para realizar novas análisis, mas tamén pode ser usada a nova química para producir novas adulterações, no? Entón, temos aquí está costado de máis adulterações mesmo que son xeradas ou son posibles, son feitas pelos progresos da química, no? Entón, tamén permite reflectir sobre a idea esta de progresos da química, no? Ben, sobre as fontes, sí, certamente é o grande problema no caso de Portugal, por exemplo, eu estaba no meu inicio un bocado preocupado porque a un laboratorio, chámase Laboratorio de Análisis Fiscais,
e esteve moitos meses detrás dese, non moitos, mais 2 meses ou 3, detrás dese laboratorio, até que eu percibí que non era o meu laboratorio, non era o Laboratorio de Análisis Fiscais, era un laboratorio do Ministerio de Agricultura e era para análisis de produtos agrícolas, especialmente o aceite e viño. Mais o laboratorio da alfándega era outro. Entón, nese caso, as fontes foron en que es uno dos problemas de estudar estos trabalos, a fonte foi entrar mismo no laboratorio. No é unha particularidade destes laboratorios que non están ubicados en espazos académicos, donde nós como profesores podemos tamén falar con máis familiaridade como o colega de outra facultade, non? Está en unha institución que é moito separada, moito afastada da nosa actividade diaria, non? Un Ministerio de Economía, unha Dirección Xeral das Alfándegas. No caso portugués, eu entré no laboratorio tamén pela ayuda da profesora Ana Carneiro e entao depois ya teve acceso a unha grande variedade de fontes, non? Acostuman ter unha librería no edificio do Terreiro do Trigo, aínda está o laboratorio, aínda está a colección de instrumentos científicos, que é tamén unha fonte, a cultura material, e aínda está a biblioteca da alfándega. Encontrei aí moitos documentos, especialmente relatorios os relatorios e as instrucciones dos químicos. Depois tamén me encontrei algunha cosa, no caso portugués, no Museo dos Transportes e da Alfándega, que está na Alfándega do Porto. Aí, por exemplo, encontrei os listados dos funcionarios que traballaban cada ano no laboratorio aduaneiro. Mas no caso portugués, por exemplo, non foi imposible encontrar os cuadernos de laboratorio, por exemplo, os propios materiais producidos pelos mismos químicos. Entao, outra fonte que sí que utilicé foron estos artigos publicados en revistas non científicas, o Xornal das Alfándegas, a Revista Aduaneira, etcétera, revistas dirixidas a persoal das alfándegas. Eso foi, no caso portugués, foi tamén unha fonte de grande interés. Por exemplo, no caso español, no? No caso español tamén foi imposible encontrar información. Escribí unha carta moito formal a un director xeral, envié para Madrid, finalmente contestaran e dieronme acceso ao laboratorio. E entao aí encontré, nese caso, sí que non consérvanse casi instrumentos, non a cultura material apenas, mas sí ten algúns dos cuadernos dos laboratorios, inventarios feitos pelos químicos dos diferentes análisis en diferentes datas, dos diferentes instrumentos que los tiñan usado, mismos que enviaron a Valencia cando foi durante a guerra e o goberno tamén mudou de Madrid para Valencia. Entao, esa foi unha fonte moito importante, xunto con a prensa xeral. Eu acho que a prensa xeral, que está cada vez máis digitalizada, é unha fonte que ten de ser compensada como outras fontes, mas oferece unha información increíble. Para terminar, no caso dos Estados Unidos, a prensa diaria foi espectacular. Por exemplo, eu encontré entrevistas aos químicos dos laboratorios no New York Times de 1905, en outros periódicos de Filadelfia, en outros periódicos, e estaban a entrevistar, a facer reportaxes, a incluir fotografías do propio laboratorio. Entón, nese caso, nos Estados Unidos, eso foi moito importante. Tamén unha publicación específica que foi a primeira reunión de químicos directores de laboratorios que eu falei en 1916 e que está publicada pelo goberno. Mas tamén, xunto con algunhas memorias de químicos de alfándegas. Mas a recomendación sería isa: prensa xeral combinada con tentar entrar nos mesmos laboratorios.
Muito obrigada, Inácio. Não sei se há mais questões. Nós temos, acho que no chat, temos uma questão que foi colocada. Uhum. Vamos lá. Posso ler, si quieren. Eu posso ler, não há problema. Portanto, é o Samuel, tanto que pergunta, na contact zone que constituem estes laboratórios e alfândegas, como é que se estabelece a hierarquia entre os vários argumentos sobre a validade de procedimentos e resultados de análise, ou com outras palavras, como é que o historiador pode reconstruir e tornar visível as várias forças em jogo na cristalização de certas práticas de laboratório? Muito obrigado, Samuel. É uma pregunta muito interesante. Mesmo agora estou a tentar acabar un artigo que fala diso. Un farmacéutico de Lisboa, a farmacia Ultramarina, acho, está moito detrás do mercado da Ribeira, enviou un depurativo, uns medicamentos, no? 1900, no ano 1900, para España. E entao o químico, non o químico, o funcionario aduaneiro da Badajoz, Valencia de Alcántara, unha cidade da provincia de Badajoz, eh, en Extremadura, no, no estaba conforme con como que con as indicações oferecidas pelo farmacéutico portugués, ¿no? Entao, apañou unha amostra e enviou a mostra ao Laboratorio Químico de Madrid. Y entao, en Madrid comenzó un grande xogo de jerarquías, como estás a decir, sobre qué facer. Y entao aún participou no primer momento o director xeral das alfándegas, mismo sin ter en conta o relatorio do químico o do seu laboratorio, do Laboratorio Central de Análisis Químicas do Ministerio de Finanzas, permitió a entrada dos medicamentos como un pago moito baixo, mais entao os farmacéuticos locais protestaran, farmacéuticos españois protestaran, e entao a Real Academia tamén publicou artigos criticando o produto, a cualidade do produto, tamén a noticias nos xornais do cónsul de Portugal en Madrid sobre unha campaña contra a circulação de medicamentos entre Portugal e España, e entón xustamente o que eu quero pensar nese artigo é o xogo, o xogo de intereses entre diferentes peritos, mas tamén diferentes instituciones no controlo da circulação dos productos. Y ahí también, como estaba a tentar mostrar, estamos a falar de decisiones en algunos casos estratégicas, porque no é apenas una decisión sobre o depurativo Díaz Amado, que era a farmacia, os farmacéuticos estos, era una cuestión que podía trascender a circulación de todos os medicamentos que podían ser unha concurrencia grande para no mercado español, ¿no? Entao, non era apenas unha decisión do químico do laboratorio, interviña o mismo goberno, o director xeral, mismo sin considerar os informes técnicos, e mismo depois, no caso concreto este que estou a indicar, há dois decretos diferentes, mismo o presidente do goberno, dois decretos diferentes, nun momento aceitando e noutro momento rejeitando que entrara o medicamento en Portugal. Por tanto, como se poden reconstruir todas estas forzas? Tamén penso que tiñan recurrendo ou considerando unha variedade de fontes moito ampla, non apenas os relatorios de dentro do laboratorio, dos propios químicos, que mostran a súa opinión, mas tamén prensa farmacéutica que está a defender fechar o mercado, mas tamén prensa aduaneira que está a defender que sí que entre. Entón, penso que con esta variedade de fontes
para tentar ver o percibir os intereses económicos que há detrás de cada decisão. Mas é complicado, certamente. Obrigado, Samuel. Ok. Posso tamén adicionar que os peritos, os químicos das alfándegas tiñan de participar frecuentemente nos tribunais económicos para ter este tipo de discusiones con comerciantes e fabricantes. Entón, certamente, outro espazo para analizar o xogo de intereses sería analizar procesos judiciais e decisores dos tribunais económicos ou tribunais contenciosos ou de court rooms, de customs courts no caso dos Estados Unidos. Samuel agradece. Ok. Mais alguma questão que queiram pôr? Temos mais uma no chat? Eu não estou a ver. Só Eu estou. posso ler. Obrigado. É da colega em que ela diz: pergunta ao professor Inácio se tem registros de compras de instrumentos à oficina de instrumentos de precisão do Instituto Industrial de Lisboa. Obrigado. Sí, ¿puedes repetir, Monique, por favor? Perdão, ele perguntou se tem registros de compras de instrumentos à oficina de instrumentos de precisão do Instituto Industrial de Lisboa. Que si hay instrumentos de... Registro das compras, da compra do instrumento. Ah, Tem algum no, registro? no. Eu tiña moito interés cando esteve en Lisboa. A primeira cousa que estás a perceber ou a ollar cuando entras no laboratorio é unha grande colección de instrumentos científicos que están en unos gabinetes e elos finalmente ten unha colección de 250 instrumentos. E eu inventariei ou toda a colección, mas eu na biblioteca da facultade deixei o inventario e tamén poden encontrar máis información sobre a colección de instrumentos científicos do Laboratorio da Alfándega nun artigo que eu publiquei na revista Conservar Patrimonio, que é unha revista portuguesa sobre esta cuestión. Mais, aínda que eu sei a importancia que ten as facturas para poder facer unha historia, unha biografía dos obxeitos, foi imposible, non encontré. Non encontré, estaba a falar como bibliotecaria, como arquivista, mismo que non encontré os propios manuscritos dos químicos do laboratorio, tamén non encontré esta información. Eu non sei si conservouse a cultura material do laboratorio, mais non a cultura documental, ou está en outra unidade, mas non creo, porque falei con moitas persoas, mas nunca se sabe. Mas nese sentido non foi posible encontrar as facturas. Uhum. E tamén me estou a ver que há unha pregunta, ¿no?, de Samuel sobre si las Exato. discusiones dos tribunais acabarán por influenciar os métodos usados pelos químicos, e a resposta é sí. Há dois exemplos que estou a pensar. Por exemplo, na mitade do século XIX, 1860, para análise do azúcar empregábase o que se chamábase o Dutch Standard, que sobre todo era especialmente consideraba o cor do azúcar para poder determinar a pureza e a percentaxe do azúcar. Mas cando a química foi capaz de producir corantes, aumentou moito o fraude, entón
foron introducidos instrumentos científicos e o problema foi que os instrumentos científicos foran introducidos antes de cambiar a legislación. Entón, comenzaran con testasoes por os químicos utilizaron uns instrumentos que non eran os que estaban na regulamentación e a regulamentación teve de se adaptar a pois a esta nova evolución da química. E no caso portugués, tamén uns relatorios de Matoso dos Santos, donde está a explicar, por exemplo, a un relatorio do viñómetro capilar, para explicar como resultado de algunhas decisiones dos tribunais están a se alterar os procedimentos do laboratorio. Sí, sí, sí. É unha influencia dupla. E Singuero, agora non lembro do nome, mas a unha persona que estudou isto dos Dutch Standards nos Estados Unidos. Posso enviar pelo mail, Samuel. Ok, portanto, mais alguém? Chat ou em voz? Bem, eu acho que não há mais questões. Portanto, volto a agradecer, Inácio, muito obrigado pela excelente palestra. E esperamos Obrigado eu. que uma próxima Muito vez possa ser obrigado. presencial. É verdade. Muito obrigada, Inácio. Foi mesmo muito interessante a forma que abordou e o conteúdo do seu trabalho. Foi espetacular. Muito obrigada. Muito obrigado e foi um prazer que algumas das coisas que aprendi em Lisboa pues poder desenvolver agora com mais uma panorâmica maior. Bem, ou então até uma próxima. Até a Esperamos que a próxima, então. próxima seja Até a presencial. próxima. Muito obrigado. Muito Tchau. obrigada a todos Tchau. pela presença. Tchau, tchau. Obrigado.